Parece que cheguei a Tijoco Alto, ou cerca de Tijoco Alto. Agora vou seguir por esta carretera abaixo. Estos son casas de aldea prácticamente, de aldea. Isto é máis tranquilo ainda que a Vilaflor. Aí dentro hai un vello sentado, teñen un Rottweiler. Aquí teñenlle medo aos ladróns. Teñen máis posibilidades de morrer nun atraco que... Ai Dios, que se viviron no medio do monte, como é o ser humano. Xunta unhas cuantas cousas e despois encerras a sí mismo nunha puta fortaleza artificial para que non nos rouben. Como indicando, mira, aquí hai cartos. E despois alarmas e rottweilers e merdas desas. En fin, a estupidez humana. Hostia, che guapo o cabalo, Bueno, todo para baixo.